Xestionar as emocións é un traballo en todos os eidos da vida, especialmente cando entra en escena un problema grave ou unha enfermidade na pel propia, unha dos seres queridos. Por isto, a Asociación Chantada contra o Cancro promove unha actividade para este venres a cargo dun experto en inteligencia emocional. Será unha conferencia-coloquio aberta a toda a veciñanza e que se desenvolverá este venres 28 de setembro no Auditorio de Chantada, ás 8 da tarde. É unha conferencia que leva por título a xestión emocional durante os procesos de enfermidades, a cargo de Juan Carlos Santiago. Será o venres 28 de setembro, ás 8 da tarde, no Auditorio Municipal. Vai nos amosar as ferramentas necesarias para enfrontarnos ante calquer situación adversa, como enfermidades persoais, de familiares, problemas laborales, problemas nas relacións persoais, etc. Tratar de coñecer o noso corpo para conseguir un equilibrio interior que é moi necesario para poder resolver os conflitos. Falaranos de términos como conciencia, consciencia, identidade, emocións destrutivas, etc. E vai dirixido a todo tipo de persoas, adolescentes, persoas maiores, profesionais de sanidade, educación, etc. Entón, bueno, pues quedades todos invitados o venres o día 28 no Auditorio ás 8. Dende este colectivo teñen xa no seu currículo unha serie de actividades destinadas a axudar a enfermos de cancro e familiares no sur da provincia de Lugo. Despois de moitas conferencias e talleres e da atención directa no seu local, no campo da Feira Bello de Chantada, suman agora unha nova acción. Despois de tratar temas con oncólogas, con temas con nutricionistas sobre alimentación, tamén de cuidados paliativos, creíamos que nos faltaba aí un punto máis, que era o tema das emocións, que é moi importante en todo tipo de enfermidades, no cancro, e non só en enfermos, sino tamén en pacientes. Entón, bueno, surxiu esta idea, foi gracias a Sara, unha das nosas compañeiras da directiva, que, bueno, a idea foi de todas, pero sí que ela era a quen coñecía a Juan Carlos, este experto, e aí foi cando surxiu e pareceu nos perfecto retomar o que a volta de verán con actividades con este tema que creemos que vai interesar pues, a todo o mundo, se xa que estés enfermo, que paciente, cuidador, incluso que non tes por que estar ningún enfermo. De feito, o experto, Juan Carlos Santiago xa nos dixo que, por favor, que abriramos a todo o mundo para abrir a todo tipo de enfermidades e calquera persoa, porque en calquera momento da tua vida podes estar enfermo e xa non só iso, as emocións que están en nós e en todo tipo de relacións. Juan Carlos Santiago falará nesta conferencia-coloquio sobre as ferramentas e os recursos emocionais para evitar o sufrimento. Juan Carlos Santiago é un terapeuta emocional e ademais é un experto universitario en inteligencia emocional e, bueno, ten moita máis formación, formación en España, ten traballado en Galicia, fora de Galicia, ten tamén formación en Suiza, en Dinamarca.